Procedimento do manexo da pulsiosimetría Medios materiais Lembrade, comprobar a identidade do paciente Respetar a súa intimidade Informar do procedimento a realizar Solicitar a súa colaboración Identificar aos profesionais colaboradores Comprobar as súas alerxias Procedimento Realizar hixiene de mans Eliminar o esmalte de unllas, a graxa, a suor, masaxear a zona para que entala se fose preciso. Reunir o material necesario. Escoller o sensor adecuado segundo o paciente. Comprobar que a zona de contacto onde se coloca o sensor estea limpa, seca, quente e íntegra. Se é necesario, débese limpar cunha torunda con alcohol colocar o sensor sen que haxa ningún espazo entre este e a pel e comprobar que os dous lados, o emisor de luz e o fotodetector, están un fronte ou outro. Acender o pulsiosímetro. Verificar os niveis das alarmas superior e inferior para a saturación de oxíxeno e a frecuencia cardíaca, se a monitorización é continua. En medicións continuas, rotar o sensor da pinza de dedo cada 4 horas e o sensor de adhesivo desbotable cada 24 horas. realizar lavado higiénico de manos. Para más información, consulte los detalles específicos no procedimiento escrito.